Benvidos ao segundo pase, o primeiro programa de radio feito en formato podcast e emitido en YouTube sen vídeo. Por qué? Porque xa non sei que máis facer para que YouTube me deixe de tocar os collóns. Así que se viñeches buscando unha dobraxe sentindo moito, non a vas a topar. É a primeira vez que fago un vídeo que non ten dobraxe, ni siquiera poño a Pepe da Cocha falando, porque para qué? Vamos a arriesgar. Espero que vos guste, espero que non me poñades todos. Deixa de facer mierdas e fai dobraxes, que é o que sabes. Ojalá sou para facer dobraxes, e ojalá as puidera facer sin que me tocaran tantos collóns. Así que vamos a intentar facer un programa que vai ser pois como o segundo pase dunha verbena. Nel teremos moito desbarre sin sentido, moitas hostias na barra e sobre todo moita gana de fode. Así que se che gusta a telegaita, estabas esperando un vídeo novo, sinto, menuda mierda che tocou esta semana. Pero xa que estás, botalle unha oída, que total ibas a estar aí esganando a galiña. E sin máis preámbulos, vamos comezar. E como todo o programa, comezaremos cun mongólogo, o monólogo feito por un mongol. Eu son Curtis da Florida, isto é o segundo pase. E aquí acabas o dinamismo, acabanse a musiquilla e máis todo. Vamos a empezar co monólogo. Bueno, primeiro de todo, cando me puxen así a facer isto do programa, dixen, hai que intentar non tocar ningún tema polémico, porque podeche cerrar moitas portas. Así que é o que vou facer, non? Como tan as feministas, dicíamos outro día unha, non? É que se unha muller fode con 20 homes é unha fulana, e se o fai un home é un machote. A ver, se un home di que fode con 20 tipas, o que é mentira. Ou iso está seguindo bastante, claro, porque os homes somos de dous tipos: os que cando pasa diante dun puti ves ali o coche aparcado, e os que aparcan detrás. Eses son os tímidos. Xa sei, o que estou dicindo pode parecer salvaje, pero hai casos que é mellor ir ás chicas que armalas. Por exemplo, Woody Allen. Hostia, Budiño. É que, hostia, sabe do caso, non? O fulano adotou unha nena, fíxose maior e agora o tipo sale con ela. É que iso é como que compres un porquiño, crialo, mantelo, e cando medra, enchufarlle a pirola. Woody, por favor. A ver, que eu entendo que o de foder está complicado. Non saberei eu, que a última vez que comprei con dos paguei en pesetas. Que sempre hai un que pregunta, que tal a túa primeira vez? Home, pois cando teña unha segunda para comparar, direiche. E despois ven os de Gran Hermano. Entran ali e dillo, Jorge Javier, é que levo na casa 3 meses sin metela en quente e estou desesperado. 3 meses. 3 meses. Quieto, Hugh Hefner, fodo eu 2 veces no ano e a pirola pídeme cobrar horas extra. Poño unha pancarta no medio do pueblo con máis bodas. Aquí se folló. Veñame, veña. Está cosa jodida, hostia, está cosa jodida, é un problema de internet. Porque ahora a peña está moi flipada, porque en internet todos son tipos cachas, rapazas pibóns, depois claro, sales á rúa, nada lle vale. Non tedes un amigo ou unha amiga soberbia que che di, Brad Pitt, non é tanto. Salma Hayek é moi baixiña. Eu pensando, me cago en Dios que eu reventaba a Pili Pampín. Se puidera, claro, era un masquixo moi cabrona. Exquisita. Dará moito ela para elegir. Porque eso sí, sempre hai que emborrechace alguén, sempre chulería, peito pa diante, cabeza arriba. Un día fun cun colega, estábamos tomando algo, foi onde unha chavala, en esto que me fijo, e zoupalle un bufetón. Acércase mo tipo con má na cara e dime, de cerca non estaba tan boa. Claro que sí, home, claro que sí. Hostia, pediche a ti pa cantar a cara, que está o ambiente frío. Ojo as técnicas de aproximación do macho galaico en ambiente festivo. Animalada. Isto visto polos meus ollos. Un fulano, a porta dun pub, e a todas as que entraban botáballes a boca. A todas. Sin mirar. Ó bruto, pesca de arrastre. Pois che podou a Pili Pampín, hijo de puta. Eu ali mirando pa onte. E ata aquí o primeiro mongólogo da telegaita. Espero que vos gustara. E si, oístes polo medio un ruido de WhatsApp. Metinllos para que, mentras estades vendo o monólogo, miredes o móvil así a facervos a broma esa. Pa nada alguén se olvidou de poñer o modo en silencio. Pa nada. E agora, despois deste gran mongólogo, vamos a escoitar un clásico. O telehater de pro sabe o que ven agora. Nota no seu corazón, porque o leva pedindo moito tempo, porque lle gustaría que volvera, e está aquí. Nunca se foi. Siempre papi, nunca un papi. O telefriario. Unha cofradía de Salamanca celebra unha festa con striptease nunha das instalacións da igrexa. O bispo salmantino declarou: non nos molesta que fagan a festa. O caralla que non invitaron. Un dos asistentes comentaba: se Dios o ve todo, que máis dá que fagamos na igrexa que no outro lado? Polo menos que teña boa cobertura.
Ao parecer, durante os feitos, unha imaxe de Xesucristo manifestou: "Soldádeme unha man que dá pra pera!" Paran a un galego en 2 controls de alcolemia na mesma tarde e cuadruplica a taxa de alcohol en ambos. "E se me paran unha terceira rebento o chintófano", declarou o detido. A segunda vez que o paramos dixo: "Pero ainda estades aquí, me cago en Dios", comentaba un dos axentes. Foron a pillar, onde se veu que se puñan chovendo. Influencers e youtubers toman Chernóbil e desatan a polémica polo seu escaso gusto. "Non digas influencers e youtubers cando queres decir gilipollers", declaraba un veciño, que tamén dixo: "A ver se lles afecta fuerte a radiación e lles nace un cerebro". Unha afamada influencer comentaba: "Quedaronme unhas fotos chulísimas, lástima que me caera un brazo". E ata aquí o telefriario. Agora imos con outra sección, imos ca entrevista. Hoxe temos a un persoaxe moi distinguido, moi coñecido en toda Galicia, máis amado nunha parte de Galicia que noutra, quizáis, pero unha boa persona e creo que era o momento de traelo, non? Porque como se está xogando playoffs de ascenso a primeira división, creo que era bo traer a un deportivista para que nos comentara un pouco como ve o tema. Xa sabedes que eu, nin Celta nin Deportivo, que lle vai moi ben aos dous, e bueno, estou vendo agradablemente que a maioría dos aficionados do Celta queren que suban o Deportivo, que eso demostra que, bueno, hai que ter talante e deportividade, sí señor, prefieren que ascenda o Deportivo e pois ganarlle en primeira a que tean segunda, bueno, pois eso honros. Con todos nós está, pois, un mito do deportivismo, non podemos dicir nada malo del. Ele é o afamado, o grandísimo xogador, o mago de Arguineguín. Ele é Juan Carlos Valerón. "Sí, hola, boas tardes", dijo. "Hola, buenas tardes, que tal?" Hombre, Juan Carlos, pero cambiou xa a voz de repente. "Sí, cambiou unha voz, a miña voz é esta. Pasa que eu facía a broma, puña voz de pito. Un día dixen, "A que non sales aí é por voz de pito". Salín á entrevista, puxen voz de pito, e despois, claro, foi dos cojones. Chorando ca risa, e quedoume, pois sempre seguía a broma, non soupen parar, esa é a verdade, non soupen parar a broma da miña voz, pero que persona adulta vai ter esa voz, por favor, sede serios. E dinos, Juan Carlos, como ves o Deportivo este ano no playoff de ascenso? Eu a verdade que non vexo. Non é que non vexo ascenso, é que non vexo, eu o fútbol non vexo, eu se me pagan bien, se non, mira, teño cousas mellores que facer. Eu, por exemplo, gustame moito así dalle á cabeza, eu a mí estou na casa así, estou só na casa e estou pensando, si Presa é un apellido, non Presa. Presa é un apellido, bien. E as monxas chámaselle Sor, podría haber unha sorpresa. Esas son as cosas a que dedico eu o meu tempo, poñome a pensar eso, eu solo, cunha planta así desta altura, e toda a tarde con eso a barrenar na cabeza nesas cousas, que é o que me gusta realmente, eses pensamientos. Por exemplo, o mellor poñome, si os fans de Justin Bieber son believers, os de Meryl Streep son strippers. Cousas así que me veñen á cabeza, eso é o que me gusta a min, acompañarme así, fumata blanca, bueno, o que sea. Bueno, Juan Carlos, entonces ti normalmente non ves o Deportivo, non? Entonces, a que te estás dedicando? Bueno, estou me dedicando moito ao que ven sendo vida nocturna. Salolle pola noite, tomolle un cubatilla, estou agora tomándolle moito dantró. Gústame o dantró, ese colles un vaso de tubo, porque vamos a ver, donde toma un gallego un cuba libre? Nun vaso de tubo como se tomou toda a vida, nun vaso de Dios, que estou chegado ali a un bar e vexo, por favor, tes un vaso ancho, ai, non tes copa de balón, me falte Dios, habendo vaso de tubo, tomando porquerías, que credes un caldeiro, hostia. Sodes animales, aí estadesvos abrevando, joder, a mí non me toquen los collos, vaso de tubo de toda a vida, que onde saben ben as cousas, joder. Entonces colles un vaso de tubo, non? E cólmalo así mediao de control. Medialo, si, os cuba libre presta máis que vai a mediao, porque se non tende moito ao refresco, non queremos refrescarnos, queremos emborracharnos, ou acatamos. Entonces, medialo así de control, e despois por riba botalle danonino, un danonino así hasta arriba, e eso está buenísimo. Que che di a xente, pero non corte e tal, porque o danonino, pa nada, e non ten resaca jamás. Un día, ao mellor, que tomei 57, que me molestaba un pouco a cabeza, pero bueno,
Tamén pode ser ao mellor de que me romperon moito a cabeza, non? De, Valerón, ven aquí, Juan Carlos, sei que... Non lle boto culpa aos dantrós, pero si estou me dedicando moito a eso, a salir pola noite a tomar dantró. Porque o futbolista, cando se retira, o que ten a gana de salir, porque non puido nada, non tuvo tempo a salir. Dicíamos moito Diego Tristán, dicíame, joder, a que non salimos un puto día, non hai un día para unha cena, nin para nada, todo amarrajado e tal, e claro, despois collemos e empezamos a salir como locos. Somos locos de salir, bueno, a eso me estou dedicando moito. Tamén ao mellor dedícome a Wii, dedícome moito a Wii, que ninxa Play 4, eso non sei que hai consolas mías. A mí gusta a Wii. A mí gusta a Wii, das así de muñeca, e toda esa forza que colle despois venche moi ben pa pera. Colles así o gesto de muñeca do Wii Tennis, despois pa pera, aproveitalo todo, hai que mirar sempre con tal que... Digo moito tamén, son un gran defensor da masturbación masculina e feminino. Sí, tanto hai que menear a canica como hai que espabilar o gargallo. Eso hai que darlle a todo, a todo. Porque aí parece que unha muller se lle aplauda ao chícharo xa que está mal feito, é que non sei que, hai moito machismo, hai moito tabú ca masturbación femenina. A min eso hai que haber igualdad, hai que haber igualdad. Tamén digo, é mellor foder, correcto, pero non puidendo, pois haberá que mandarlle, non? É o que digo eu sempre. Sí, Juan Carlos, eu aí estou contigo 100%. E que me podes contar así da rivalidade co Real Clube Celta? Rivalidade sempre no campo de fútbol, pero somos rivales, non enemigos. Eu rivalidade máxima no campo, pero despois nos puticlús estábamos de colegas, de amigos. Eu cantas veces teño baixado e ao chegar abaixo xa pagar a carpin todo, eso moitísimas veces. Queiras que non, ao final somos compañeros de profesión, e Galicia non é tan grande, ao final... Donde te podes atopar? Pois, onde vas ir sendo futbolista? Pois acabábamos cadrando e levábamos moi ben sempre. Dous que se levaban moi ben tamén eran Yelmiña e Mostoboi, sempre andaban ca broma e día, facer que tal picar, facer que tal, estaban así, xogeteaban así, hoxe vou chuspir, non sei que, pois eu non sei canto, estábamos así a broma. A mellor un día chuspíanse no campo, outro día metíanse o dedo no culo puticlub, cositas así, as típicas bromas que hai de futbolistas, de mexalle no champú, ou, bueno, que sei, cositas así de compañerismo, ao fin e ao cabo de compañerismo, porque ti con quen bromeas? Con quen che cae ben, con un gilipollas non vas bromear. Nada, teño bons recuerdos da miña etapa de futbolista, así, tanto do... Non me recordo así cousas malas. Sí, que sería o que destacarías así máis de anécdotas que nos poidas contar do que ven sendo o teu paso polo deportivo, bueno, o teu paso polo fútbol? Sí, bueno, o fútbol, a ver, eu teño unha forma de entender o fútbol que para min o fútbol é atacar, entendes? Por qué? Porque eu son bo, os bos atacamos e os brutos están para defender, non? Que a mellor estábamos xogando e decíanme, Juan Carlos, hai que baixar, e eu dicíalle, chejader ben, non fai falta, ou dicíanme, Juan Carlos, salta de cabeza, e eu dicíalle, que salte Juanma, que é burrísimo, non, porque para que vou saltar eu? Unha cousa que fixen sempre foi, mentras estuve de profesional no fútbol, sempre collín unha asignatura, todos os anos, me matriculaba dunha asignatura, para que me dicían, hai que ir de cabeza, e eu non que estou estudiando, que vai a outro, porque, a ver, eu non quero dicir que eu tuvera mala suerte, pero tuve un compañeiros que dixoche a verdad, que íame mellor algún do Celta que compañeiros meus. Home, tillamos ao César aquel, eu non lle vou chamar inútil, porque non lle vou chamar, pero o que o veo xogar xa sabe o que hai. Home, é que aquel tipo, válgame Dios, que a xente sempre, no, o Deportivo non ganou a Champions por culpa de Mourinho, por culpa de Deco. Bueno, eu sei a quen tuvería que culpar, que además acabou o partido, chegamos ao vestuario, o adestrador, bueno, estou moi contento, moi orgulloso do que chegamos a facer e tal, e levantas o César e di, a verdade é que non foi culpa de nadie, tuvemos mala suerte, xa está, e home, dounos gana, daba chegar de dalle unha hostia, pero bueno, como eres compañeiro e xa non hai volta atrás, pois dacho mismo, perdimos la Champions, eu non estou para nada cabreado co puto César de mierda, pero para nada, dame igual, un beixo agora, saludámonos e tamén, que paso agora pola carretera e está el co pincho o coche ali arreglando unha roda, pois paso ainda lle pito. Si, non teño problema ningún con pa nada, ningún problema. Home, non me toquen los collóns. Bueno, así,
Bueno, Juan Carlos, gustaríame que, xa que estamos aquí en Galicia, pois nos dixeras cal foi o xogador galego que máis che gustou, non? O xogador galego que ti viches a que che parezca o mellor. Ai, aí non teño duda. O gallego a min que máis me gustou foi Roy. Roy Mackay. Roy Mackay é o xogador gallego que a min máis me gustou ver. Pero Juan Carlos, Mackay é holandés, non é gallego. Como vai ser holandés? Non me putes. Como vai ser holandés se chama Roy? Sí que sí, Juan Carlos, que Roy Mackay, home, é holandés, iba ca selección, non vías que falaba un pouco así raro. Xa nota, xa lle no... Me cago en... Pois a pensar que son gilipollas. Eu xa lle notaba na voz, así, no falar. Eu dicía, este tipo debe ser dun sitio moi cerrado. Digo, claro, na Coruña, como non estás acostumbrado a ir falar en gallego, pois tampouco... Está calquer acento che parece que é normal. E xa dicía eu, hostia, pois nada, pois pensará que son idiota de todo. Eu dicía bromas a Dolor, di, bagay, esa nariz de fariña, non te se quedas gallego, non sei que, onde vas? Con semejante tocha non sei se dará feito si tu miñán coa traer fariña, Dicía así bromas. Ou dicíalle, boa, a que debe facer ben a tua nai empanada, sendo gallego, non sei que, hostia. E preguntáballe por que alembique da caña tiña que comprar, porque eu quería empezar a facer caña. E miraba así e nunca me sabía responder. Eu dicía, este tipo de gallego non ten nada. E unha vez dixen, hostia, facíame falta que me viñeran a axudar a sacar as patacas. Non se me ofreceu. Eu dicía, hostia, raro o gallego que tal non se che ofrece siquiera. E daqui sepa que ti lle dixas que non, pero ofrecerse. Ou a mellor estábamos tomando un Cuba Libre, non sacaba el de carteira, non che facía a discusión, dicíalle, non, Mackay, xa invito eu. E dicía, vale. E eu dicía, como que vale? Hai que facer unha discusión, un pouco de forza. Xa sei que non queres pagar, pero, hostia, discúteme un pouco. Claro que non era gallego, hostia. Hostia, que doblán, E que tal a túa volta ás Illas Canarias, Juan Carlos? Que tal a volta a Arguineguín? Bueno, ten cositas buenas, cositas malas. Moita calor, moita playa, podemos dicir que me olen os collóns a area, estou todo a puto día na playa. Eso despois tamén, por exemplo, o coche non dou feito a aspirar, por exemplo, eu non sei donde carallo levas toda esa area, pero é aquí, cada vez que vou á playa, saco un palé de area, eu non sei que carallo facer, non sei se comprar un saco de cemento e asfaltar todo, porque tanta area de Dios... De onde podes salir, Depois, moito chiringuitazo, bueno, gústame. Compáralo cunha taberna gallega, mira, non chai unha tapa, a veces botase de menos a tapa de callos. Depois, ahora, volvín a vivir ca miña familia, e, bueno, cambiaron cousas. Por exemplo, ahora cando lle quero botar unha traque á miña muller, cando quero botar o chispieu, teño que puñer o colchón no suelo, porque queixábase meu irmán, dicía que lle movíamos a litera, e bueno, pois cousas que hai que cambiar. Pois o meu rapaz, por exemplo, sofreu aí un cambio grande, claro, viña feito de Galicia, das 6 hojas máis brutos e tal. Tuve que falar ca profesora e dixeme a profesora, este rapaz talle facendo bullying aos outros nenos. E dixen, imposible que o meu rapaz lle faga bullying aos outros. Poderálle que arrombar unhas hostias, pero bullying non lle fai que non sabe o que é. Bueno, Juan Carlos, foi un placer terte no segundo pase neste programa da Telegaita, foi un auténtico placer e vémonos outro día, espero que poidas volver. Moitísimas gracias a vos por traerme, gústame ter un sitio no que poder falar abertamente, no que poder falar de todo, sin censura. Está bonito poder vir así a un programa con total libertad, podendo falar do que un queira. É máis, o único que me gustaría que tendes que cambiar é o de vir gratis. Hai que soltar ao mío 20, 50 euros, ben con outra cara. Sí, pero non cobro eu, tampouco estaría feo que cobraras ti sin cobrar eu. Bueno, feo era na idea, entendes? Eso é así, pero aquí hai que pagar, Unha vez vais a gratis a calcar lado. A segunda... Bueno, Juan Carlos, pois se a segunda non ver gratis, tranquilo que hai máis xente. Moitísimas gracias por todo, Juan Carlos, e vémonos. Venga, hasta luego. E ata aquí a entrevista. E agora vamos cunha sección na que vos sodes os protagonistas, na que vos mandades o que se fai, o que se contesta, do que se fala. Respondo aos vosos comentarios, basicamente. Moitos dixéstesme, digo moitos, 3 ou así, que por que non facía unha sección tipo consultorio, que vos me mandabades as vosas moviditas, eu pois intentaba darvos un consello ou empeorarvos máis a vida ou o que fora.
Pois para iso, xa sabedes, deixádemo nos comentarios que o usarei sin problema na seguinte ou na que sea. E se me queredes mandar algún audio, pois xa sabedes, o email da Telegaita e podedesme mandar todo o que queirades. Antes de empezar cas preguntas ou a responder así cousas, vou contar unha historia que me mandou Mig Teleco e que me parteu o corazón. Que eu se má alma ao chan, creo que a escoitedes todos vos porque me parece moi importante. Vouche contar que me roubaron a desbrozadora. Que cativo hai que ser para roubarlle a un home a súa desbrozadora? Tiña nun galpón nunha finca aquí na zona de Castrelos, en Vigo, e algún fillo de fruta rompeu unha porta, entrou e levouma. E agora corto a erva cunha gadaña bella que era de meu pai. Ata que me roube tamén o cabrón ese. Xa non o pillarei porque paso por ali unha vez á semana, pero como me cadre de pillalo, salo no telexornal ao día seguinte. Mig Teleco, da Telegaita, todo o noso ánimo, todo o noso cariño, sabemos polo que estás pasando, son momentos duros, pero tranquilo, que de todo se sae. Esperamos que che devolvan a túa desbrozadora, dende aquí pedirlle ao que che roubou, por favor, que a devolva, que ademais rompesche a porta, que iso non ten nombre, porque podía lle roubar a desbrozadora, pero non fai falta romperlle a porta, así que xa que ten a porta rota, entras e devolverlle. E se xa queres devolver e ten xa arreglou a porta, non lle rompa a porta para devolverlle a desbrozadora, deixarlle a apoiada fora. Home, por favor, que ruín hai que ser para roubarlle a desbrozadora a un home. O sea, estamos tan mal en Galicia que xa temos que roubar cousas para traballar. Home, rouballe unha botelliña de licor café, un calzoncillo do tendal, pero unha desbrozadora. Home, por favor, así estamos, así de mal estamos. Mig Teleco, todo o noso apoio, todo o noso ánimo. Se non atopes a desbrozadora, ojalá atopes a quen che roubou, que fales con el, que lle fagas entender, que lle expliques, sempre ca palabra, nunca ca violencia. Aquí non abogamos pola violencia para nada. Creo que é mellor que lle dixas, que lle fagas entender, que el se sinta mal, vai a ser mellor que colla o fío da desbrozadora e o ates aos corredor dos collóns e tires fuerte a ver se os arrancas, que así non arreglar nada, pero quedar moi ajustísimo. Nada, Mig Teleco, que moito ánimo, ojalá a Telegaita tuvera poderío económico e compraba che unha desbrozadora. Aquí, aparte, hai unha agrícola aquí na miña aldea que xa compraba eu sin problema. Dios, que mal todo, que dá amargado, porque podeme pasar a min tamén. Se roubar a desbrozadora. O pobre Mig Teleco, que seguro que iba unha vez á semana ali, cortaba a erva, desamargábase, sabes, sudaba un pouco, berraba un pouco así contra o jefe, corrido a desbrozadora non sabe nada, ele podía berrar aí tranquilo, podía dicirlle, Merceditas, marcho un momento, vou hasta ali. Paraba na taberna antes de ir, paraba na taberna a volver, daba a vida a súa desbrozadora e agora... Que mal. Despois falan de solidaridade, non sei que, mira como estamos, que vergüenza. Entre gallegos andar así. Por favor, moito ánimo, Mig Teleco, todo o mundo, se pode, que vai aos comentarios do tal do youtuber galego e que lle poña unha mensaxe de ánimo a Mig Teleco no comentario, a ver se así, pois polo menos, se lle sacamos unha sonrisa nestes momentos duros que está pasando. Vamos con outro comentario. Houve varios, 2 ou 3 comentarios que me preguntastes que lle botaba ao café. Por exemplo, Juan García, non me acordaba o nombre. Juan García preguntoume, botaría ao Jardento ou JB? Houve outros que me preguntaron caña de ervas ou caña blanca, bueno, varios comentarios. Eu vou ser sincero, mano, corazón, eu sabedes que non vos oculto nada, caretas fuera. Vou vos dicir unha cousa que probablemente a moita xente vai dicir, iso é imposible, non hai nadie tan cativo, non hai nadie tan malo, como vai pasar eso, caese mo mito, eu desuscríbome, este canal xa non ten sentido, pois prefiero ser sincero e quedar mal a mentir. Vouno dicir aquí e xa queda dito para sempre. Debo ser o único en Galicia, o mellor, bueno, eu non me gusta mentir. Non me gusta o café. Si, tiña que dicilo, é unha cousa que teño aí, é unha tara que teño, un estigma, a xente botas a min, hasta casi me veñen as lágrimas aos ollos, pero non me gusta o café. Ahora, licor café, chapo nel a dolor, porque é outra cousa, é outro rollo, pero o café non me vai. Pregúntame Marcos López, para ti cal é o can de palleiro? Eu ao primeiro non entendín a pregunta, porque dixen, hostia, o can de palleiro, cal vai ser? Pero antereime, como digo os vellos, que agora o can de palleiro é unha raza concreta, unha raza gallega. Eu, pa min, o can de palleiro é o que outros chaman milpais, é o can que naceu das fodidas no palleiro, como
como tamén se ten dito, ese fillo é de palleiro, que tamén se di, non é bonito chamarlle a un fillo fora de matrimonio fillo de palleiro. Bueno, estamos con tiquis-miquis aí, con pequeñeces de sempre agora de que hai que cuidar moito o idioma e que non se lle pode dicir según que palabras. Pues, para min, un can de palleiro será sempre un can mestizo, un can de varias pirolas, ou como lle queiras chamar. Un can dunha cadela xoguetona, vamos. Para min, que hai unha raza que lle chaman can de palleiro e que é gallega, pois podían haber posto outro nombre, e non can de palleiro. Dixo eu, vamos. Foi unha pregunta boa, tuve que investigar, gustoume. A raza de can de palleiro son bastante bonitos, parece que son así cariñosos. A verdad que bueno, cóbranos. A min non me gusta pagar polos canes, prefiero adoptar, pero bueno, a cada un, non me meto con nadie. Bueno, pues sí, está ben. Para mí un can de palleiro, só dixo, can de catrañada total, que son moi divertidos, porque a veces ao mellor teñen a cabeza máis grande co corpo, ou así, son as risas, sempre son os can máis queridos. Para min ese é un can de palleiro. O outro sería un can de raza palleiro, pero bueno, xa dixo, a mí gustaría que llegaran buscado outro nombre, pero bueno, non vou impuñer eu aquí o que teñen que facer persoas máis expertas e máis listas que a min. Pablo Arbones mandoume: con isto é un peido, cada un pro seu eido, que é unha frase moi mítica, moi bonita, moi graciosa. Creo que a podemos usar en calquer momento para marchar, non? Creo que está moi ben, que non se perda. Dígoa porque a mellor a gente non a conocía, agora empeza a usala. Vou a recordar: con isto é un peido, cada un pro seu eido. Moi bonita e ajustame moito. Moi divertida e que non se perda. Sempre é importante esta laboura que ten a Telegaita co galego, que xa sabedes que aquí utilizas un galego moi cuidado, moi normativo e sempre a última de todas as reformas que se fagan na nosa lingua, e sempre revisamos todos os días a página da RAG por si acaso hai algún cambio, e aquí sempre o dedillo, sempre, digo sempre fuerte así para que se entenda. David Pita pregunta: que opinas de que che dean unha tapa de callos en agosto cando pides un vermú? Pois vamos a ver, David Pita, opino que está moi ben, porque uns callos entran sempre, que a mí gustan os callos muchísimo, muchísimo. É o importante que tean vos, e co seu picantito, porque o callo ten que ter o seu picantito, como o pulpo, e non vale nada. E tamén dicirche que, joder, en agosto, pleno sol, que pido o corpo? Algo fresquiño, ou senón, algo picante. E quentiño. Pa que? Porque o que torna o frío, torna o calor. Eso sabe todo o mundo, eso sabe toda Galicia. O que non sepa eso, xa é mellor que se bote. Que colla pase pa Asturias ou que pase pa León. Porque se non sabemos eso xa, esas son a primeira lei da termodinámica gallega. O que torna o frío, torna o calor. Se non se sabe eso, eu xa non sei nada. Eu bórrome de gallego. Se eso non vai ser así, eu xa non sei nada. Manuel Soto pregunta, unha pregunta moi manida, unha pregunta que se fixo moitas veces en Galicia, unha das preguntas top de Galicia. El pregunta: que opinas do color que lle dá o pulpo ás patacas? Unha pregunta que ronda pola cabeza de todos os gallegos ao parecer, porque sempre cae. Eu opino que é unha estrategia de marketing brutal. Creo que a Idios estuvo estupendo, sabes? Porque dixo, hostia, cando se cozan as patacas co pulpo, buenas puñer así violetas. Que xa vai haber unha chavala que vai salir e vai dicir: non é violeta, é púrpura, é magenta, son colores, non vos podedes puñer tan repugnantes polos colores. Os colores hai 7, máis ou menos. O rojo, o azul, o tal, por exemplo, o naranja. O naranja é un rojo un pouco apagado. Puñedevos moi tercas con eso. Eu xa estou hasta o carallo de que non, eso é azul marino, o azul marino non vai con negro, é azul, que máis dá con que vai ou con que non vai. Que digo, ese comentario é moi machista. Non é machista, é a realidade, é o que hai pola calle. Con dos colores, eso, rosa palo, salmón, non sei. É que, vamos a ver, vamos a organizarnos e a tirar para diante, que hai moitos colores, hai que ir sacando algún, hai moita palla aí, hai que ir ao gran. E bueno, o que estaba dicindo que saltan uns temas aí, quéntome, son cousas que me porque se ríen de mí, non me gusta que se ríen de mí cando me equivoco nos colores, o destia, máis ou menos, agua marina. Se hai un color que é agua marina, bueno, pues ala, pues moi bien, pues xa está, ala, pues color de pelo de collón, ou que sei, hostia, que se vamos así, marrón manjo de sacho, non? O sea, que xa estamos con as cousas que eu non sei, bueno, o que estaba.
Pois opino que é unha estrategia de marketing moi boa, porque parece que entra máis a pataca, parece que ten máis sabor. O color entra moito pola vista así, esa pataca así, violetilla, ou púrpura, ou como lle queiras chamar, ou rosita. Non sei, a mí moi ben aí, o que lle puxo ese moi ben. Fantástico. Más uno. Le doy a like. Temos un comentario tamén de Alberto PD que nos di: menudo mes, entre a desbrozadora e os exames do FP, podías mandarlle un mensaxe ao xefe e ao profesor de electricidade e de tomar polo cu. Bueno, Alberto, primeiro de todo, nós aquí abogamos polo amor, polo cariño. Non que va, eles xa bastante técnico que teñen, un tal aí, seguro que ao mellor non teñen unha vida fácil, non vamos a odiar, vamos a tratar de comprender a xente, de tratalos ben, e se te suspenden xa lle queimará o coche, bueno, xa verás o que faz. Ao mellor ceibarlle as galiñas, bueno, cositas, pero non, está feo así andar odiando, vas de tomar polo cu, non, home, non, ti sempre por riba, ti tranquilo, que che fagan a outra mejilla, despois da outra mejilla, así, non pasa nada, tranquilidade, non te fagas daño, porque ao final faste daño ti, e despois dicir, aquí estuve atando cabos, aquí notouse que me gustan as novelas de Sherlock Holmes, porque o tipo di, menudo mes, entre a desbrozadora e os exámenes do FP, a desbrozadora, Migtelecu, mira que anche ten a mellor a desbrozadora. Este cabrón non sei se non sería o que che jodeu a desbrozadora, agora ando claro, todo o mes acaba de tela, ten moito que desbrozar, porque antes non tiña. Cuidado aí que non sei se non che jodería a desbrozadora este cabrón. E xa fora de bromas, Alberto, espero que aprobes todo de electricidade, que o saques ben, que fan falta de electricistas que traballen ben e que vayan cando os chames. Juan pregunta, churrasco de ternera ou de porco? Eu, churrasco de porco. A min. Yo non sei os demás, pero a mí me gustan grandes. Eu churrasco de porco, 100%, gústame máis. Churrasco de ternera, non moi rico. Tamén dixo, é máis sofrido de porco. Pa meu gusto, quer dicir, calquer churrasco de porco é como a pizza. Calquer pizza está boa, é dicir, mandarlle. Agora o de ternera, xa é cativo, xa non hai que no chapi, xa está duro, xa é máis garaxudo. O churrasco de porco é máis sofrido. Eu, churrasco de porco. Agora, un de calidad máxima e cal me decantaría, pois seguramente polo de porco tamén, que me gusta, para mí un churrasco é de porco. O outro é asado argentino, ou como lle queiras chamar, é chuleta á plancha. O churrasco de porco, esa costilliña de porco saladita, que rico. E tamén son favorable á salsa. Gústame comelo sin salsa e con salsa, as dúas variantes, porque hai uns moi pro salsas e un moi no, salsa no, eso é estrujar a carne, hai que botar a carne sola, chicha pa dentro, me cago en tal. Cada un está moi ben, eu gustame, porque xa é como que comer dúas cousas distintas, con salsa, sin salsa, e sobre todo, a salsa nas pataquiñas fritas. Papá, eso sí que é sabor. E agora para acabar, porque bueno, xa levamos un cachiño con isto e quedanme moitas mensaxes por contestar, non collín todas, deixei algunhas moi boas aí por si algunha vez fago outro vídeo, teño aí eses comentarios para tirar deles, algunha vez non me borran un vídeo, pois mira, teño aí, xa teño ideas de moitas cousas que me mandastes moi chulas. Pero de último comentario que vou a comentar, moi ben, home, di comentar máis veces. Vai ser un de Golden Helmet porque chegou mo corazón. E despois pensaba que vai ser unha chorrada e non, esta vez é verdade, chegou mo corazón. Esa é unha das cousas máis bonitas que se poden dicir. Puxome Golden Helmet ao cal llevando un bico fuerte, unha aperta. Díxome, eu estou aquí polo tipo da telegaita, non polas dobraxes. Sí, señor, ese é un seguidor, ese é un amigazo. A ver, non será meu pai, a mellor con outra cuenta. Papá, non me mandarías ti para quedar Golden Helmet, que sepas que me alegrache la semana, como moitos outros comentarios, que sepades que me dades a puta vida. Se non fora polos comentarios, son a miña gasolina. Eso é máis farlo. Vamos agora con outra sección. Hasta aquí a sección da que vos me preguntades. Quedouseme larga, con 14 minutos. É que, se te podes a contestar, rapidamente lle mandar moito tempo, pero bueno, eran cousas que quería comentar, creo que quedan así máis ou menos divertidas, a mí gústame. E bueno, vamos agora ca última sección. Esta sección chamase o desbarre e aquí pois vou a desbarrar o que fago todo o día, que pois sobre un tema, sobre algo que se me ocurra, sobre algo que me mandedes vos, sobre algo que diga, hostia, pois isto hai que meterlle máis de un minutillo ou dous de contestación porque lo vale.
non será sempre de coña, hoxe, por exemplo, non é de coña, pero é, bueno, de cosas que quero falar, quero que sepades a miña opinión. Como, por exemplo, que vou aproveitar hoxe para falar de que? Da telegaita, do que nos ocurre aquí, do que nos acontece, de como van as cousas. Pois eso, para eso vamos a aproveitar, pois para falar con vos un pouquiño. Podría facelo de outra maneira? Pois seguramente, non se me ocurre como, tampouco. Así que vamos a primeiro, que espero que nos comentarios me deixedes se vos gustou ou non vos gustou este programa. Estou facendo comillas, e claro, vos non nas veces. Pois sí, este programa de radio, este podcast, ou como lle queirades chamar, que me digades, pois esta sección gustoume, esta sección non me gustou, aquela non é divertida, aquela non sei que, a ver, fixen 4, tampouco me matei moito. Tedes aí as noticias, o mongólogo, a entrevista, a contestar comentarios, e este desbarre que, bueno, basicamente levo falando aquí media hora, tedes de min hasta os collóns, pero bueno, eu agradecería por moito que me dixerades, ademais, joder, pois sinceramente, pois, eres un payaso, non sei que, tal, sempre a coña sempre por diante, son o primeiro coñer, e despois que me puxerades, pois mira, esta está ben, esta está mal, esta non é divertida, esta aburreume, esta tal. Eu tamén hai algunha que me gustou máis que outra que, bueno, que a mellor revisaría se tuvera máis tempo, non sei. A min gústame, porque se non me gusta, eu non o subo. Esa é a miña máxima telegaitil. Se eu non o vería, nunca o subo. De feito, é bastante triste que a veces me poño os meus vídeos propios e me escarallo de risa. E está feo, porque é como, hostia, é como masturbarse mirando unha palla feita por ti. Cousa máis fea, a ver, a cousa máis fea. Ai, mira que como lle aplica. Hostia, la tua propia película porno non sería algo así, dios, se é un machote, mira, estaría moi feo. Pois a min pásame, eu fajo eso. E nada, pues eso, que por favor, antes de nada, que me dixedes aí un comentario tope guapo, tamén dicir que me mandastes un montón de ideas para facer programas, ou bueno, programas, para facer vídeos sobre cousas moi interesantes. Intentarei botarlle así un ollo, intentarei facer cousas distintas. Por que intento facer cousas distintas? Aquí é o que da cuestión. Houve unha lei aí europea que cambiaron, o artículo 13, ou non sei que mierda, cosas de xente máis lista que a min, que prácticamente son todas neste mundo. Pois cambiaron algo, que non se van poder utilizar imágenes ni para facer memes, ni para facer dobraxe, ni para nada. Hasta ahora ti dependías da empresa. É dicir, se a empresa quería, pois a min esta serie dame igual que fagas un dobraxe ou que subas un cacho ou que tal, ainda penso que me vai axudar a promocionarme, tal, que eu creo que é o que pasa se ti coixes unha película e doblas un cachiño e tal e o subes, pois ao miro alguén di, hostia, esta película vou na ver, ainda che fai ben, que tal. Outras empresas din, non, eu non quero que subar nada porque eso leva a piratería, leva non sei que, e borranche todo. Bueno, entonces tens que andar aí mirando a ver se esta serie, que política ten, cal ten aquela, subilos a internet, ao mellor se chos quitan antes de facer. Entonces, estáme dando bastante follón. Que pasa? Que ca nova lei probablemente non se poida subir nada, non se pode subir ningún dobraxe, ningún. É dicir, só se poderían dobrar cousas de vídeos que fixera eu. Para iso xa non fago dobraxe, xa os fago directamente. Se teño que andar grabando vídeos, xa me dá máis traballo gravar o vídeo que facer a dobraxe. Entonces é bastante jodido, porque ademais gravar é moi jodido, non é como estar aquí falando que eu non teño tempo. Ese é outro problema, que non teño tempo. Agora teño que traballar, no verán traballo bastante máis. Bueno, que xa sabedes que no verán sempre descanso. Intentarei este verán non descansar, parar da telegaita porque non teño tempo. Intentarei non, seguramente teña que parar un mes ou dous, julio e agosto seguramente non haxa vídeos, entindo moito que o que mellor pasa cos vídeos son eu facéndos, por eso os fago. E iso, que intentarei non parar, intentarei facer vídeos así de tipo ou de outro tipo así, pero sempre intentarei non subir tantas dobraxes, porque ademais se só subes dobraxes chega un punto que nada máis que subes o vídeo xa lle salta a YouTube como este cabrón só sube mierda e hai que quitarlo. Non me digas por qué. Eu hai vídeos meus que os subeu outra xente e que non os quitaron e a mí sí que mos quitaron. Por qué? Pois non sei, supoño que é porque estou advertido, porque estou aí, bueno, merdada. O caso é que o tema das dobraxes está jodido e estou intentando subir outras cousas porque levo 3 anos traballando nisto e tampouco quería que acabara así dun día para outro. Estou desbarrando moito e estás vos aburrindo a Cristo, lo siento. Podedelo pasar, deixarei un enlace para pasalo.
Non, que va, non vou pasar o traballo de facer ninguna nada. E iso, decir tamén, quería comentar, porque moita xente cólleme polo peito así e dime: ti ca telejaita, vivir no pero estás ganando cartos, hostia, ti desto non vives, pero sacas unhas... no, eu ca telejaita fixen 0 euros. 3 anos de vídeos, 0 euros. O único que ganei foi os 2 anuncios que hai de Valenciaga, un que foi ao Carballo Interplay e pagaronme por dar unha charla. Que ainda non me pagaron, por cierto. Quedanme a deber aí os cartos. Foi o que ganei, unha limornilla. E bueno, o que me ingresan os meus Patreons semanalmente, que os levo no corazón, que os amo, que me dan ánimo para seguir, e ganas que me dicen, mira aí, os teus Patreons, como che suman aí eurito, e que me dan a vida, sobre todo cando se me escaralla algo no ordenador ou así, e teño que compralo, dame a puta vida telos aí, que se me está jodendo a tarjeta de sonido e a mí teño que cambiala, e teño aí os cartos gracias a eso, non teño que andar metendo os cartos que de outra maneira non tería, así que moitas gracias aos meus patroncitos, son eses que salen ao final do vídeo, sabes, que poño gran agradecimiento aos meus patróns. Eses son, e moitirmas gracias. E nada, pois eso, quería falar un pouco así de como está a telejaita, que está como ao garallo. E nada, decir que, pois sí, que me gustaría, a min, gustaríame estas cousas, pois, sacarlle un rendimento económico, sobre todo porque eu non teño un traballo moi, non sei como dicilo, que me guste, que non odie, non teño un traballo que non me dá gana de aforcarme, bueno, xa entendedes, non, que teño un traballo que a min, caise mal mochan. Entón, pois, que me gustaría vivir desto, sí, moitísimo. Que é imposible, sí. Eu estuve mirando de todas as maneiras e aquí a única forma que hai de sacar un pouquiño a cabeza, pois é ou traballar para onde traballas para unha empresa que faga que quen fai algo en gallego. A Televisión de Galicia e a Radio Galega, eso, aí chegar aí, para min, pois é difícil. Sobre todo porque no nombre que metí en telejaita, que non lles debe facer moita gracia, inda que eu metiño en plan homenaje, porque quería reivindicar o tema de que a telejaita, pois sí que pasa. Na Televisión de Galicia salen jaitas e a gaita mola, adiós. Non sei que problema hai, que ten de mal as jaitas. Utilizar a gaita como despectivo non me gustaba, e aparte de pequeno sempre ao mellor iba de ver unha serie que me molaba a crista, chegaba ali e dicíame ese que lo echan en la telejaita, menos de puta mierda. Eu dicía, hostia, non, ten cousas boas, ten cousas malas, pero tamén ten tido cousas de moita calidade, cousas moi boas e cousas que eu pasei non moi ben. E sin Dragon Ball e sin Chaga eu non entendería a miña infancia, por exemplo. Así que non me gustaba o término de telejaita como despectivo, eu metiño aí un pouco como homenaje, como hostia, pois sí, a mí gusta a telejaita, eu teño visto películas en galego gracias á Televisión de Galicia que si non as podería ver. Agora mesmo, por exemplo, estou vendo a Copa América cando podo, cando salgo de traballar aí ás 12 algún día, que non salgo moi tarde, chego e podo velo, e digo, hostia, pois gústame vela en galego, o fútbol en galego era unha cousa que molaba moitísimo. Quen non escoitou escoítanse fufos dende a bancada da cidade olívica, eran frases de moita calidad e que se perderon, que bueno, agora xa non se pode, cambiou a vida, que llevamos facer, o fútbol agora tapa cartos, non tapa que vexa a xente, deses era outro desbarrebo que podíamos facer. Pois iso, que buscar unha forma de traballar para alguén facendo cousas destas de obraxes ou do que sea é imposible aquí en Galicia, porque en galego, a verdad, só hai dous sitios para ir facendo cousas en galego, que é a Televisión de Galicia e a Radio Galega. E despois, tema YouTube, con visitas e con tal, é imposible chegar a facer nada. Eu xa por un tema de dobraxe non podo gañar ningún euro, pero ainda que puidera, necesitas unha cantidad de visitas que nunca se vai a conseguir facendo vídeos en galego. Esa é a realidad. Despois, o contacto cas marcas, pois volve a ser o mesmo. Eu, hostia, falaba con unha persona con non moitos máis escritores que min e dicíame, pois a min chamoume non sei que marca, a min chamoume non sei que a outra, a min chamoume non sei que, sempre son marcas que contactan con influencers ou como lle queiras chamar, vamos, con idiotas que están ganando cartos sin fazer nada, que é o que quería ser eu, pero aquí marcas non van a vir. Facer vídeos en galego é unha putada, é un atraso. Eu sinto dicilo, pero é así. Hostia, xente con máis ou menos así, pois sacalle rendimiento. Eu non vou cambiar, porque me gusta o meu galeguiño, e me fai gracia, é o meu humor, é como paso ben.
É como me río eu despois facendo. Que tuve oportunidades a mellor de se cambiabas ao castelán de sacar algo, sí. Que me nego, sí. Que me da igual, sabes? Prefiero estar amargado en gallego a estar contento en castelán. Que a mellor tampouco iba a estar, porque en 2 semanas iban a dar conta de pero en castellano non é tes puta gracia. E seguramente sí, pero eu sempre direi o mismo. En galego hai 2.700.000 habitantes en Galicia, según a Wikipedia, que tampouco os vou ir contando eu casa por casa, porque en cada casa poñerían un viño e a chiquita borrachera me iba a pillar. Porque aquí en Galicia se ve un viñiño ponse xa calquera, home, inda que sea o cobrador da hacienda. Bueno, eso. Canta xente hai que fale castelán? Claro, pois imagínate, se ti lle gustas ao 1% dos gallegos, inda que lle gustes ao 0,01% dos que falen en castelán, as posibilidades son infinitas. Estou aquí desbarrando moitísimo, xo sei, e amargándome eu solo diredes vos, pero non ralle la puta cabeza, hostia, se non tes cartos vai traballar, xo sei, xa vou. Pero bueno, quería deixar claro a miña postura e o meu amargor, porque despois, se un tá así que tá jodido, que ao mellor ni siquiera podes subir vídeos que por múltiples motivos, entre as trabas que che poñen dun lado, que che poñen do outro para non ganar nada, e depois estar tomando unha birra que che veña un e che diga tica telegaita, hostia, aí hai cartos, Este foi o meu desbarre telegaitil. Só quería pois comentar un poquinho con vos, que virades como está a situación da canle, que a min o único que me gustaría era que polo menos YouTube non me puxera trabas e poder subir o que me saliera dos collón. Pero a verdad, tampouco lle podo botar a culpa a YouTube, porque son cosas das empresas. Se as empresas non queren que os seus vídeos estean en internet, pois a tomar polo go. Ademais, a miña canle está bastante mirada, porque non sei, eu a veces descargo un vídeo de YouTube como dicindo, si este está aquí, isto non o quitan, e pois subo eu e quitan. E xa sei que moitos me decides, mira, acordoume un tema que quería atacar. Me dice, no, falla así, entonces súbelo, entonces na... Sí, eu fago eso, pero que se despois mo ven como que me intentei saltar as normas e que lle fixen o vídeo máis pequeno, que o puxen do revés ou tal, borran má carne. Porque é como que intento facer trampas, por eso non o fago, eu subo e se mo quitaronmo, sinto moito. Vamos, que pa puta merda de canal que teño estou bastante vigilado. Decirvos tamén que estou preparando un par de vídeos aos que lle teño moitas ganas, que me van dar moito chollo, pero que creo que poden estar moi ben, ou non, pero bueno, eso eu quero ten que decidir sobre vos. Eu polo menos que teño ilusión de facelos, que a ver se teño tempo, a ver se me toca librar un par de días xuntos e así poder meterlle caña. Que me gustou facer este programiña, que creo que quedou así divertido, e despois está unha parte na que vos rompo a cabeza, e bueno, hostia, eu sempre vos din risa, me creo, ou intentei, no? Porque un día vos rompo os collóns, un día malo teno calquera, que non se emborrachou ás 12 da noite e tuveron os amigos que aguantar del toda a noite hasta que foron pacas. Bueno, pois ese foi un ebolle, deivos un pouquiño a chapa, deivos un pouquiño de rompervos a cabeza. Perdón, non volverá a pasar. Eso é o que digo, amigo, ese non, sempre non, nunca máis, non é, pois a semana seguinte, viernes seguinte, bomba. Ai. E ata aquí o segundo pase, o programa da Telegaita, que espero que vos guste, que espero que vos mole, que eu son Curtis da Florida, para que me poidades insultar con nombre, e sobre todo para os que me vexan pola calle non me dixan Telegaita, Pepe da Cocha. Que non, que é un personaje, hostia, non son eu. Bueno, eso, que hasta aquí chegamos, que espero que nos comentarios sexades buenos, que non me deades moita cerilla, que é a primeira vez que fago algo así. A mellor non quedou como vos gustaría, pero bueno, que se intentou, que se intenta facer o mellor que se pode, que se intenta facer rir, en gallego, e que aquí vamos a estar dando traca como no segundo paso dunha verbena, sudados, desbarrando e con moi pouca vergonza. Isto foi todo, vímonos!